Un total de 113 negocios de Boiro, unha cifra histórica, e que está aínda aberta a máis adhesións. Participarán na campaña de apoio ao comercio e a hostelería local Fai Contorna, que promove a Asociación de Peñas Boiro. A iniciativa desenvolverase do 2 ao 20 de xuño e consistirá na entrega de rifas por cada 10 euros de compra, para participar logo nun sorteo no que se repartirán máis de 5.000 euros. Este ano, o Día das Peñas, polo menos de xeito tradicional, non se iba a poder celebrar. Entón, tiñamos un pequeno presupuesto, humilde pequeno presupuesto, e dixémonos por que non facer algo por aquela xente a que lle pedimos cousas cando facemos algo, que é o comercio e a hostelería de Boiro. Entón, bueno, pois daí xurdeu unha primeira idea, que era poñer nós 500 euros para un premio, para un vale de compra, non premio, un vale de compra, para gastar no Concello de Boiro, e sortealo entre tickets de compras feitas tamén nos comercios de Boiro. A idea explicamos ya a unha xente cercana de comercios e hostelería e gustou tanto que nos dixeron por que non a ampliábamos e permitíamos que houbera xente que tamén aportara vales se quería facelo. Bueno, a día de hoxe a cuestión, pois a verdade é que tuvo moito éxito porque temos en este momento 113 establecimentos, 113, que penso que é histórico en Boiro, 113 establecimentos que aportaron vales de compra. Dende o colectivo aproveitan tamén para facer unha chamada á veciñanza, a apoiar os negocios do municipio. Pedir a todos os veciños e veciñas, pedir aos grupos municipales, pedir ao goberno municipal que se apoie ao comercio e hostelería, que é cando necesitan, é agora. Un pobo sin comercio e sin hostelería non é un pobo, é un desierto. Entonces, teñámolo claro, e, sobre todo, fagamos uso do eslogan Fai Contorna, recicla o teu diñeiro. Se gastamos no noso comercio, se gastamos na nosa hostelería, ao final estamos gastando con nós, porque dun xeito ou do outro, ese diñeiro volve a nós. O colectivo agradeceu a resposta de todo o comercio e hostalería local, que dende un primeiro momento se mostraron moi ilusionados con esta campaña.